Vamos a dar comezo a esta sesión e ten, señora secretaria. Grazas, señor presidente. Bos días, señoras e señores. Antón Sánchez García, José Antonio Sánchez Bugallo, Román Rodríguez González, Ana Belén Pontón Mondelo, Juan Manuel Fajardo Recouso, María Teresa Paz Franco está, Patricia Vilán Lorenzo está, o presidente está e quórum, señor presidente. Moitas gracias, señora secretaria. Damos comezo entonces ao orden do día. Empezamos coas comparecencias dos representantes da FEGAN, en este caso coa comparecencia de don Martín Fernández Prado, concelleiro de Urbanismo, Vivenda e Infraestructuras do Concello de Coruña. Ten a palabra por un turno aproximado, sobre 20 minutos, pero non hai problema tampouco se usted necesita uns minutos máis. Coméntolle para a información de que despois de súa intervención vai a ter un turno de 8 minutos cada portavoz dos distintos grupos parlamentarios e logo vai dispoñer vostede de un turno de un torno a 15 minutos para dar resposta a esas aclaracións. Ten usted a palabra. Pois, moitas gracias, presidente, moitas gracias a todos. Bos días, quero comenzar dando as gracias nome da FEGAM, dos concellos, concreto tamén o propio meu da Coruña, e meu nome propio por esta invitación a participar nesta comisión. Agradecemos especialmente que se escoite a voz dos concellos e que podamos tamén dar aos parlamentarios as nosas impresións deste anteproxecto de lei para intentar entre todos ter un texto mellor posible. Entendemos que se fai esta modificación como un paso importante dese chamado pacto polo territorio, intentando ese pacto que naceu en 2009 e que se firmou no 2010. Entendo que este é un paso importante para simbolizar ou para intentar consensuar parte ou unha peza importante dese pacto polo territorio. Me gustaría, eu creo que cando se plantea a lei e os obxectivos xenéricos que se están planteando, eu creo que son compartidos, polo menos polos concellos. Pasando brevemente por estes 10 obxectivos que establece a lei, se fala de consenso. Creo que isto é importante vista a experiencia de outras leis anteriores. Creo que, ademais, é importante, aparecen novos partidos que se incorporan frente a ese pacto firmado no 2010. Entendemos desde o Concello, eu estou convencido que na FEGAM vamos a ter ese acordo e vamos a ter ese consenso nas aportacións. Gustaríanos pedir ese esforzo a todos para chegar a ese consenso. É importante tamén as datas para non meternos en outros períodos que poden dificultar ese consenso. Que sea aplicable, creo que isto tamén hai moitas teorías, moitas veces o excelente óptimo é enemigo do bon. En ese sentido creo que é importante tamén facer ese esforzo. Que sea estable, eu creo que estos que nos dedicamos a isto, eu sou además profesor de urbanismo, urbanista, profesor da Escola de Arquitectura, e levo anos tendo que aplicar as leis. Sí que pediríamos, por favor, que tuvese a máxima estabilidade posible, porque a xente que traballamos no urbanismo, máis alá desta época que estou no Concello, pero que espero volver á vida privada e seguir traballando no urbanismo, creo que é importante esa estabilidade. Seguridade xurídica, creo que é moi importante, creo que as transitorias están feitas, que sempre o problema máis de seguridade xurídica están en boa línea, a mellor logo comentaremos con algo máis detalle, pode aparecer alguna nova, pero na línea na que están creo que sí que dan esa seguridade xurídica. Corresponsabilidade, tanto de cidadáns como das administracións. Aquí teño que dicir que na segunda parte a miña maior fincapé irá nesta corresponsabilidade cos concellos. Eu entendo que os concellos poden e deben ter maior corresponsabilidade no urbanismo. En este sentido, eu creo que ademais temos ahora un goberno ou un equipo de goberno que creo que o pode entender. Tanto a secretaria xeral, que é funcionaria municipal de Pontevedra, como os dous cargos máis importantes despois dela, que son funcionarios de Coruña e de Vigo, son funcionarios municipais, os tres, as persoas que levan o urbanismo da Xunta, e eu entendo que iso demostra o alto nivel do funcionariado municipal nestes últimos anos.
Axilidade e eficacia. Esta é a segunda gran pata na que quero facer fincapé máis adiante. Creo que todavía a lei va na línea de axilizar cousas, pero creo que todavía se pode chegar a máis. A loita contra o feísmo, que creo que é un tema máis de educación e de outras cousas que de leis. Simplificación administrativa, se ve e tamén podemos seguir simplificando en esa línea tamén aclarar cousas. Creo que é unha línea claridade. E logo introduce o tema da transparencia, que creo que hoxe en día é especialmente importante e que creo que é unha boa aportación deste borrador, porque creo que os cidadáns cada vez demandan máis transparencia en ese sentido. Desde os concellos estamos xa nesa línea e creo que tamén é un bon principio. Estes son estes obxectivos para ter un obxectivo xenérico, es que os concellos contemos con un plan xeral de calidade, un plan xeral bon en un tempo razonable. Eu, que estuve en dos lados da mesa, eu fui un director xeral de urbanismo do 2003 ao 2005, pero ahora tuve que tramitar o Plan Xeral de Urbanismo da Coruña, aprobámoslo definitivamente en agosto do 2013, fai 7 meses, é un viacrucis aprobar un plan xeral. É unha auténtica carreira de obstáculos aprobar un plan xeral hoxe en día. Moitas veces non creo que sea a falta de vontade dos concellos, senón a dificultade enorme. En este sentido tamén farei algunhas propostas. Creo que en xeral a lei nace con este borrador con unha vontade clara de ser máis aplicable, máis clara, máis ordenada, máis reducida. Creo que simplifica bastante a lei que viñamos utilizando. En ese sentido, insisto, creo que é un bon punto de partida. En principio, en xeral, sigue sendo conceptualmente a mesma lei que vimos manexando desde, eu diría, décadas, con matices no suelo rústico especialmente, pero hoxe me toca falar en nome dos concellos máis urbanos, das cidades. Entendo que nese aspecto prácticamente ou máis ou menos a mesma filosofía de lei. Gustaríame, por cerrar esta pequena introducción, falar de 3 ou 4 conceptos xerais que eu creo que tamén poden ser reforzados na lei. Creo que os tempos que nos tocan son os tempos da rehabilitación, da regeneración urbana, da regeneración dos barrios transversalmente e máis globalmente. Eu levo algo de tempo incluso pedindo unha lei específica de regeneración e rehabilitación urbana. Se non é así, eu creo que a lei debería de incorporar con máis intensidade aspectos que favorezcan a rehabilitación dos cascos históricos, dos cascos dos anos 60-70, dos ensanches dos 50 e da cidade que hoxe temos para traballar máis na millora do existente que en outros crecementos. En calquer caso, aparecen algunhas cousas, está detrás, creo que debería aparecer con maior rotundidade este concepto da renovación urbana, do reciclaxe urbano. Creo tamén que as leyes poden axudar aos que nos dedicamos profesionalmente, aos que traballamos todos os días, pero que o problema do urbanismo é máis de educación e de sensibilidade social. A leyes, insisto, non quero quitarlle mérito ao Parlamento ni aos parlamentarios, son necesarias, pero creo que en algúns aspectos trátase, é dicir, hai cousas que non se consiguen por leis, aunque teñamos todos os artigos necesarios para impoñer cousas. Creo que a administración, tanto local como autonómica, pode chegar hasta algún punto, pero non pode chegar a todas as casas de Galicia. En este sentido, creo que tamén este pacto polo territorio debe facer unha reflexión dentro ou fora da lei, pero que debe seguir desenvolvendo estes aspectos. Creo tamén que é importante coordinar, xa entendo que o momento isto é difícil, coordinar cos últimos textos normativos estatais e autonómicos, en concreto ca evaluación ambiental estratégica a nivel nacional. Creo que é necesario en esa seguinte fase que abrimos que se avance nesa coordinación e, evidentemente, creo que a lei non pode deixar de marcar as pautas nun aspecto con que recentemente, por acelerar, se incorporou unha lei deste Parlamento de 9/2013, 19 de decembro, sobre emprendemento e competitividade económica,
independentemente de que por acelerar as cousas incorporase nesa lei, eu creo que os temas de licencias, de declaracións previas responsables, etc., os títulos habilitantes que chama este novo texto de lei, deben ser da lei do urbanismo e deben regularse desde esta lei do urbanismo. Igualmente, creo que temos que ser conscientes do momento que vive socioeconómicamente Galicia no referente á crisis do sector inmobiliario. Farei algunhas propostas na línea de que creo que esta lei ten que ser consciente do momento que vivimos. Creo que ten que ter, non sei se desde unha transitoriedade, por non ir ao articulado básico, pero si establecer algúns criterios para algúns dos problemas que estamos tendo desde os concellos no control, por exemplo, de obras en marcha que han quedado medio facer e que non é imposible incluso ni contactar cos propietarios porque están en concursos, están autoridades judiciais, etc., etc. Logo concretaré un pouco máis. En calquer caso, como idea xenérica desta introducción, gustaríame reforzar a necesidade de que de unha forma transitoria se teña en conta o momento urbanístico no que estamos. Falar de plazos ou falar de algunhas cousas de planeamento creo que é papel mollado nos planeamentos. É dicir, creo que debemos incorporar mecanismos que axuden a facer as cousas con maior sentido común e máis sensata e máis despacio. Por exemplo, me refiro ás urbanizacións que están en marcha, que se podan facer por fases, que se podan facer dun xeito máis progresivo, máis escalonado. Temos algún caso en calquera das cidades galegas que, aunque con toda a vontade de ir facendo algo de urbanización, pois se ten que facer o 100% é prácticamente imposible dunha sola vez. Como últimas das referencias estas xenéricas, quixera tamén poñer en valor o traballo da ordenación do territorio. Creo que hai cousas que se poden matizar xenicamente. Temos que facer unha lei para 314 ou 315 concellos, pero esa lei tamén ten que responder ás necesidades de distintos concellos. Hai concellos con dificultades ou con actividade urbanística e hai concellos que non teñen actividade urbanística. Hai concellos donde non se pide unha licencia en todo un ano e hai concellos donde existe xestión e tramitación urbanística. Ten que ser unha única lei, pero creo que esa lei tamén debe responder ás distintas situacións dos concellos. A ordenación do territorio e os plans territoriais integrados creo que poden ser os instrumentos tamén que incorporen algún desos matices para que non se fagan desde a lei, senón desde a ordenación do territorio. É dicir, deixar aos documentos de planificación territorial algos dos matices que unha lei xenérica debería de deixar. E, por último, pois tamén agradecer, xa decía antes, o tema da transparencia, na línea das Smart City e de participación ciudadana nos que estamos hoxe algunhas das cidades de Galicia. Esa parte de Smart City, de transparencia, de accesibilidade dos datos, de comunicación co cidadán, de participación ciudadana, creo que tamén é imprescindible e necesaria hoxe en día e creo que esta lei empeza a falar xa destas cousas, igual que as normas técnicas de planeamento, que creo que tamén pode ser un instrumento bon para mellorar a calidade dos planeamentos en Galicia. Desta forma, xenéricamente, resumiría esta introducción dicindo que agradecemos moito esta participación, que creemos que hai aspectos moi favorables na simplificación da lei e, aún así, intentaremos desde a FEGAM e desde os concellos incorporar algunhas destas ideas a través de alguna suxerencia concreta aos temas dos articulados. Por ir concretando algunha destas aportacións, por exemplo, nos temas de tramitación do planeamento, eu directamente pediría un informe único autonómico. É dicir, hoxe en día, xa decía na introducción, o gran obxectivo da lei conseguir un planeamento de calidade en un tempo razonable para un alcalde, para un concello. Creo que vai por dúas líneas principalmente, acortar os trámites e cumplir os plazos previstos. Nese sentido,
Cando un ten que facer, eu digo, acabamos de aprobar o plan da Coruña, foi un vía crucis de, non sei se 30 ou 40 informes, xa nin perdín a conta, dos informes que hai que pedir e dos trámites que hai que ir a cada unha das administracións. Eu, afortunadamente, que levo 25 anos traballando en este asunto de urbanismo, pois máis ou menos coñeces a xente. Chegas aos servicios e foron alumnos teus na escola, podes falar ca xente. Eu me imagino pois persoas ou concelleiros técnicos de redactores que teñen que moverse por 25 ou 30 administracións para intentar conseguir 30 informes e falar desos 30 informes. Como decía antes, un vía crucis, un auténtico dolor conseguir isto. Eu fago unha proposta concreta que informe único autonómico que recolla todos os da Consellería, plazo de 3 meses para a Consellería, silencio positivo en caso de non estar esos 3 meses, e recollería todos os informes de toda a Xunta de Galicia, de todos, industria, seguridade, medio ambiente, todos os organismos se coordinarían un único informe. Existe xa en algunha comunidade autónoma, en algunha comunidade autónoma incluso teñen unha figura de viceconselleiro de planeamento para coordinar todos estes informes. Eu creo que aquí pode facelo, se non se quere cambiar o organigrama, a Secretaría Xeral de Ordenación do Territorio. En calquer caso, creo que este informe debería existir e debería ir acompañada dunha comisión de planeamento que presida polo conselleiro, coordinase os directores xerales de todos os que teñen que informar. Estos equipos tendrían 2 meses para mandar o informe á Secretaría Xeral e ese último mes para unificar en un único informe que chegaría aos concellos dunha forma coordinada e única e sin incongruencias entre os distintos organismos e os distintos servicios. Decía tamén en tema de trámites, isto é para o Parlamento Xeral, creo que a idea do plan básico que é moi boa para os concellos de menos de 5.000 habitantes, creo que eso pode ir axudando a ter unha ordenación sensata e coherente. Eu incluso, como me parece boa idea, ampliaría aos concellos de máis de 5.000, incluso hasta 10.000, ou incluso que valora a Comisión si subir de aí. Pero creo que é un mecanismo que concellos de pouca actividade urbanística, de pouca complexidade, creo que é un mecanismo que pode axudar a ter certa ordenación territorial, sobre todo se ademais vai acompañada con esos planes territoriais integrados para amplios ou zonas máis amplias. Cando falaba antes tamén de plazos, podemos falar tamén dos planes de desenvolvemento ou dos planes especiais en concreto. Creo que aí tamén hai algúns plazos que se suben a 2 meses os proxectos de urbanización, se suben a un mes. Aí, leixos de subir os plazos, eu creo que debemos de manter os que estaban ou reducilos, porque creo que non se perde. É dicir, o tema dos plazos en exposicións públicas, en documentos de modificaciones, eu creo que hai transparencia suficiente, hai coñecemento suficiente na sociedade e nunca escoitei queixas sobre a falta de transparencia de tempos en un mes de exposición ao público para un plan parcial ou para un plan especial ou un proxecto de urbanización. En calquer caso, cando falaba antes tamén de reducir plazos e trámites, quero poñer, por exemplo, un caso que me pasou recentemente. A lei obliga aos planes especiales de promoción públicas, que os que promove a Administración, non os particulares, a notificar a todos os propietarios catastrais. Isto que pode parecerse sinxelo cando se escribe pensando en un plan especial de 15 propietarios. Eu estou tramitando ahora o plan especial de protección e reforma interior da cidade da Coruña. Tuvemos que notificar a máis de 10.000 ciudadanos, o que levou un coste de decenas de miles de euros e, ademais, retraso de varios meses, porque non é só intentar notificar unha, dúas e hasta 3 veces, senón que logo hai que publicar no BOP, hai que notificar, é dicir, é un documento de exposición pública que ten coñecemento xeneralizado a toda a sociedade. É dicir, hai trámites que se poden simplificar se se quere ter o planeamento. Falaba tamén de maior corresponsabilidade dos concellos. Decía que creo que estes últimos anos moitos concellos de Galicia xa demostraron que teñen xente cualificada, os altos cargos da Administración son funcionarios locales, que están en comisión de servicios.
volverán aos seus postos nos concellos. Creo que a formación, o nivel, o número de funcionarios, a xente, os equipos que temos nos concellos, especialmente nas cidades, é suficiente para que a Xunta, esta é outra das propostas que fago, delegue nos concellos, sobre todo nos concellos grandes e nas cidades en os que teñen medios suficientes, que poña os criterios que considero oportuno, as aprobacións de todos os documentos de desenvolvemento e de todas as modificacións puntuais de plans xa aprobados na Lei do 97 e 2002. É dicir, son documentos xa con estructura orgánica coherente, son documentos que unhas modificacións puntuais deben ir por outra línea. No ámbito de buscar maior flexibilidade, maior capacidade de xestión e adaptarse aos momentos, eu tamén propondría directamente que todas as modificacións puntuais tuveran unha tramitación moito máis sinxela co que se pretende actualmente, que é a mesma que redactar un plan. Me apoio en unha cousa que xa existe na lei actual, o artículo 44.1, que permite, con un acordo plenario mayoritario, modificar o uso dun equipamento público. Nos o facemos no Concello. Non digo todos os plenos, pero cada 3 plenos en un cambiamos un equipamento que estaba de servicios sociales, lo ponemos para educativo para facer unha escola infantil. E se aproban normalmente por unanimidade, quer decir que non é discusión. Ese trámite sinxelo para cambiar unha cousa do plan ni cambia a estructura, ni cambia nada, e non te obriga a 8 ou 9 meses dunha modificación puntual, informes, trámites, custe para o ciudadano, custe para a administración, custe para todos. O que propoño é que todas as modificacións puntuais teñan un trámite moito máis sinxelo, se pode concretar puntualmente, e que, ademais, as modificacións puntuais de plans adaptados, en caso dos concellos, podan delegarse nos concellos por parte da Xunta, e se ve que non se está cumplindo os requisitos mínimos ou as exixencias que a Administración Autonómica quere, volver a recuperar a competencia porque é unha delegación. Nese caso tamén creo que se pode incorporar moitos temas. Por exemplo, os planes especiais non previstos creo que deben de incorporarse, dan flexibilidade aos concellos para facer cousas que non estaban previstos no momento de facer un plan. Si sabemos o que costa facer un plan leva 10, 12 anos, ou se fai para 10, 12 anos en teoría, aunque moitos duran máis, hai que buscar mecanismos que permitan actualizar esos plans, sobre todo cando a estructura xeral e orgánica do plan está ben e xa está funcionando en unha estructura coherente. Os que nos dedicamos a isto sempre poñemos o exemplo de Barcelona, que é unha cidade, creo que en moitos aspectos urbanísticos modélica. Barcelona ten un plan desde fai máis de 30 anos e máis de 1000 modificacións puntuais a ese plan. E nadie dice que cambiaran o plan por 1000 modificacións puntuais. É o mismo estructura xeral. Eu teño ahora aprobado un plan na Coruña, feito por Joan Busquets, uns dos referentes mundiais do urbanismo, que creo que é un plan que en estructura non variará nas décadas, en estructura. É dicir, o que hai que buscar é un sistema flexible que permita adaptarse ás necesidades de cada momento por cuestións puntuais que cambian en cada momento, que non sabemos cales van a ser dun ano para outro. E creo que aí tamén se pode facer a través de plans especiais non previstos, a través de modificacións puntuais sinxelas que non leven tramitacións moi complicadas, ou a través de outros mecanismos flexibles que poda delegar a comunidade autónoma e que se ve que non hai ou que non se está traballando cos niveles de exixencia que quere a comunidade autónoma, pois se recupera esa competencia e xa está, pero que entendo que hai que dar esa corresponsabilidade aos concellos e, ademais, que se comprometan tamén os técnicos municipais a ser responsables desas modificacións e desos cambios. Falaba tamén, outro dos aspectos, o tema da crisis económica. Todos estamos vendo como as urbanizacións se paran, como os edificios se paran, en algúns casos por quebra das empresas promotoras, están en concursos, entran en procesos moi longos nos xuzgados e en algúns casos co risco para as cidadáns que pasean pola calle e que non temos armas ou temos armas moi longas e moi burocráticas para poder tomar medidas. Eu faría unha doble lectura. Primeiro, dar mecanismos na execución da execución de edificación para que a Administración subsidiariamente, cando exista risco para os cidadáns, poda actuar. Temos moitos casos de andamios na calle, moitos casos na Coruña de vallas, de obras a medio construir, que ahora teñen risco para os cidadáns e que temos poucas armas para poder axudar en xeral, porque xa non existe empresa detrás e xa non hai un responsable claro e directo.
E, por outra banda, creo que temos que axudar nos plazos legais a través dunha transitoria para os que aún están ao tran-tran intentando ir facendo as cousas despaciño. En ese sentido, eu creo que a lei debería, nas disposicións transitorias, permitir aos concellos que se estendan os plazos das licencias e que se estendan tamén os plazos do planeamento. É dicir, que excepto cando existe risco para os cidadáns, pero creo que hoxe pedirlle aos concellos que caduquen licencias, que devolvan as tasas, e que devolvan, creo que mal para todos, mal para o que pida licencia, mal para os ciudadanos que temos que devolver a través de impostos, a través dos dineiros das tasas e das licencias, e, ao final, creo que un tema que temos que ser sensibles e, dentro da transitoriedade, pois, atender estas cousas. Logo falaría de outros temas xenéricos para intentar axustarme, levo 23 minutos, intentarei axustarme 2 ou 3 máis. Creo que hai un tema que se pode matizar, que deron moito que falar, por exemplo, o tema de fora de ordenación parcial. Creo que a lei debe distinguir máis claramente entre fora de ordenación total, esos edificios que están chamados a desaparecer, dos de fora de ordenación parcial, que son edificios que, por algunha característica, non se axustan exactamente á norma, a novo planeamento. É dicir, por exemplo, cousas como que só sea obligatorio apuntalo no registro nos de fora de ordenación total, non nos do parcial, ou que non teña connotaciones hipotecarias o tema dun fora de ordenación parcial, porque non hai vontade de que ese edificio desaparezca. E incluso todas as legislacións e todos os planes permiten facer obras de millora de rehabilitación, pero ao final penalizamos hipotecariamente unha cousa que non debería de estar penalizada. Creo que tamén sería unha boa ocasión de que alguén algunha vez lle poño o cascabel ao gato co tema da vivenda de protección pública. Si esta comisión, de alguna vez, este Parlamento, quere tomar o tema en serio, creo que, polo menos creo que se pode pedir esa. É dicir, creo que esos porcentaxes que levan anos aparecendo nas leis non garantizaron nada. Nada. Ninguna das leis de ninguna comunidade, de ningún sitio. Hoxe, sin axudas, desde o 2010 non hai axudas estatais. Hoxe o precio da vivenda pública, o precio da vivenda libre en Galicia en o 90% dos concellos é menor que o da vivenda de protección pública. Creo que a discusión da vivenda debe ir por outros lados, que é unha normativa sectorial que debe estudiarse con sensatez e non é o tema dos planeamentos ni do urbanismo. Pero o deixo sobre a mesa. Eu creo que hai que valorar que hoxe en día a vivenda pública, a vivenda de protección pública, ten precios en algúns concellos máis altos que a libre, e que nos temos vivendas construídas en venta na Coruña e non se colocan, porque é un problema financiero, un problema sectorial, un problema de créditos, un problema de outras cosas, pero temos varios bloques construídos e acabados na Coruña de vivenda de protección que non se venden, porque non consiguen créditos os posibles compradores. Entón non é un problema creo eu, de cuotas, de proporciones, é un problema sectorial que ten que ir, entendo, por outras líneas e por outras cousas, e creo que, bueno, sempre na boca pequena dos grupos se fala e se dice que cando non hai micrófonos hai certo consenso no que escoitei os grupos en estas cousas, pero logo cando chega o tema público, pois todo o mundo se viste con outro traxe. Eu, como hoxe veño aquí de concelleiro, pois queda sobre a mesa por se se quere, e se non se quere, pois xa está, non? Por rematar, bueno, hai algunhas outras cousas, creo que máis de detalle, nos discutiremos dentro da FEGAM pequenos apuntes a distintos artículos que creemos que se poden ir mellorando. Simplemente, bueno, me gustaría pechar esta primeira intervención pedindo por parte dos concellos ou dos grandes, das cidades, maior corresponsabilidade nos concellos, maior flexibilidade nas tramitacións e modificacións dos plans adaptados e plans adaptados á nova lei, a lei 2002. Pediría tamén maior esforzo do que hai, que existe xa, insisto, na simplificación da lei e na simplificación dos plazos. Pediría axuda aos concellos para facer esos planes, especialmente con un informe autonómico único e ca delegación de certas competencias aos concellos, polo menos os grandes que teñen esos medios.
Moitas gracias. Moitas gracias, don Martín, polas súas aportacións. Ten por un turno de 8 minutos para aclaracións, preguntas ou que estime oportuno dona Ana Belén Pontón polo Grupo Parlamentar do BNG. Moitas grazas, señor presidente. Moi bo día a todos e a todas, especialmente ao señor Fernández, que hoxe comparece nesta comisión na que, na teoría, temos por obxecto a elaboración dunha nova lei do solo, máis que o Grupo Parlamentario Popular xa nos dixo que nos simplemente imos a poder facer propostas, porque esta é unha materia que lle corresponde ao Executivo, que non deixa de ser unha paradoxa que non nos vamos a cansar de poñer os focos sobre ela, porque entendemos nos que é unha devaluación máis do propio Parlamento. Nos, hoxe, en todo caso, desde o Grupo Parlamentar do BNG, non imos nin a reiterar un debate global sobre o borrador que nos ten remitido o conselleiro, nin tampouco nin sobre cuestións de carácter locais vinculadas co Concello da Coruña. En todo caso, me gustaría facer unha matización a unhas afirmacións que vostede fixo, poñendo en valor o feito de que a Secretaría Xeral de Urbanismo fora unha técnica municipal. Para nós, desde logo, o urbanismo de Sanxenxo non é un modelo ou un espello no que nos podamos ollar, mas ben, creemos que é xusto o contrario do que se debería facer neste país, non só pola destrucción do territorio, por esa concepción absolutamente errada do que debe de ser o crecemento e un desenvolvemento sustentável, sino tamén porque mesmo neste momento a súa frase máis desafortunada, dado que esta propia a Secretaría Xeral de Urbanismo, que no seu momento foi Secretaría Xeral de Urbanismo no Concello de Sanxenxo, está imputada por delitos de prevaricación vinculados con todo o proceso de especulación urbanística salvaxe que se viviu en Sanxenxo. Por lo tanto, non pensamos nós que ese sexa precisamente o espello no que nos podamos ollar. Non sei, en todo caso, xa sabemos que ese é o modelo que defende o Partido Popular, de un urbanismo depredador. A min, en todo caso, gustaríame facer un par de preguntas ou observacións ao fío da súa intervención con algúns aspectos que son importantes. Vostede di que o problema de acceso á vivenda non é exclusivamente un problema vinculado co urbanismo, mas en unha boa planificación urbanística o problema de acceso á vivenda vai a verse acrecentado. Vivimos nun momento, e vostede ademais vive nunha cidade onde se está vendo as consecuencias dramáticas do grave problema que supuxo a especulación coa vivenda. Pasamos de un ben que era, digamos, un dereito fundamental convertido nun obxecto de especulación que deixa a moitas persoas sen vivenda, e, por lo tanto, a nos parecenos que este tipo de cuestións non son menores, e mesmo, que desde o Concello da Coruña neste aspecto a actuación que se ten levado deixa moito que desexar, tamén desde a Xunta de Galiza, mas tamén hai moitos casos que se veñen denunciando de desafiuzamentos nese Concello que son graves. Tamén vemos como o feito de non terse planificado atinadamente unhas políticas de desenvolvemento urbano que lle permitiran a aqueles sectores con menos recursos económicos o acceso á vivenda, provoca que haxa logo outros concellos que teñen desenvolvementos urbanísticos que tampouco son para nada lóxicos e que levan a un crecemento absolutamente ilóxico do que deberían de ser as poboacións. Por lo tanto, para nós si é importante que exista unha boa planificación desde o ámbito urbanístico, aínda que entendamos que é un problema máis global e que ten outro tipo de dimensións. Nós, desde logo, que non creemos é que a solución veña da man de que hai que reducir os solos destinados á vivenda de promoción pública, porque se o problema é de outra índole, nós, desde logo, non pensamos que esa sexa a solución. Non sei se é a proposta que vostede estaba defendendo, que non tivera que haber reservas de vivenda para vivenda protexida no planeamento dos concellos. Estaría ben que vostede aquilatara un pouco máis que o que quería expresar. Nós tamén dixemos aquí xa nesta comisión
que nos preocupa moito que outra das propostas polas que avanza a Xunta de Galiza é a reducción da participación pública nas plusvalías. Non sei se a vostede isto que o que lle parece, como valora este feito, se está de acordo ou non, se lle parece que esa é unha liña correcta ou máis ben a liña equivocada. Nos, desde logo, creemos que esa é unha liña equivocada. E logo, despois, hai outros aspectos aos que vostede non fixo mención, pero que a nós sí que nos parece que son preocupantes, non? A primeira é que, en realidade, hai unha reducción das competencias en moitos ámbitos que teñen os concellos. Non sei como se valora esta cuestión. E a segunda é que realmente nesta lei o que vemos é como a planificación urbanística acaba estando nun segundo lugar e realmente o que se pretende é que por a vía dos plans sectoriais se podan facer a verdadeira planificación e, por lo tanto, esa visión de conxunto xa non se vaya a lograr, non? E, por lo tanto, nos entendemos que estos son retrocesos importantes que se dan neste ámbito, non? En todo caso, nos, como vai haber máis preguntas e o tempo é limitado, formulamos estas tres cuestións que nos parecen máis importantes e agradecemos de antemán a súa resposta. Sí, Ana, por favor, si podes aclarar a pregunta da participación pública nas plusvalías. Agora mesmo non teño aquí o documento, mas hai unha parte na que se reduce o que son digamos sí. Sí, continuamos por manter un orden. Ten un turno de palabra don Antón Sánchez tamén por 8 minutos para facer as preguntas e aclaracións que estima oportunas. Ten usted a palabra, don Antón. Moitas gracias ao señor Fernández Prado pola súa exposición. Agradézolle ademais a crítica demoledora o urbanismo do Partido Popular, que non sei se foi consciente ou inconscientemente en algún punto co que eu estou de acordo co que vostede denunciou, pero que evidentemente é contradictorio coa política do Partido Popular que ven desenvolvendo durante todos estes anos, non? E despois explicitarei. Sí, bueno, para aclarar isto, cando falamos da participación das plusvalías da comunidade, pois elimínase os mínimos para os sistemas xerais de espacios libres, elimínase a reserva mínima para o sistema xeral de equipamento de titularidade pública, elimínase os mínimos, evidentemente, como vostede dixo, pois o planeamento pode incluso facer por riba dos mínimos, pero esta garantía de mínimos elimínase, non? Falaba de que vostede fixo unha crítica consciente ou inconsciente desta lei tamén e da política urbanística do Partido Popular, porque falou vostede de seguridade xurídica, evidentemente importantísimo, e de estabilidade tamén nos parece importante. Claro, a realidade é que este borrador de lei presenta unhas deficiencias xurídicas moi importantes, que se non son subsanadas, pois provocará aínda unha maior inseguridade xurídica. Simplemente decirle que non se derroga a lei anterior, e iso, se non se subsana, pode ser simplemente xa a causa da convivencia de dúas legislacións que vai ser moi difícil para os técnicos municipais decidir, non? Técnicos municipais que xa están asustados ca actual inseguridade xurídica. Falaba de estabilidade, este é a 10ª modificación da LOUGA, o sea, 10ª modificación da legislación, a 4ª lei do solo do Partido Popular. Ben, por lo tanto, sí que queremos fundamentar eso. Falou vostede tamén, estamos de acordo no principio, que é a conservación do patrimonio construído frente ao crecemento urbano. Ben, pois o borrador desta lei prácticamente non regula a rehabilitación e a regulación do urbanismo basease na regulación do crecemento urbano. Nós tamén consideramos que, evidentemente, o modelo que funcionou ata agora, baseado na lei da liberalización do solo, que provoca é a degradación dos centros das cidades, a depredación de moito
solo con valores naturais ou valores agrarios, esta lei facilita, non? Porque nos creemos que, evidentemente, vostede falou de sensatez, estas cousas non son cuestión de sensatez, non? Sino son un modelo que se plantexa no Estado español desde fai moitos anos. É un modelo da especulación urbanística, e para iso hai que ter uns elementos. E todos estes elementos que dan un modelo especulativo se reflexan neste borrador da lei do solo. Quería que me dixera se é certo ou non o que eu afirmo. A facilidade para clasificar como urbanizable solo de que teña as características rústicos que ofrece este borrador da lei do solo, e, polo tanto, un maior atractivo para a inversión en crecemento e non en rehabilitación, si facilita a conservación do patrimonio construído ou non, e a posibilidade da retención do solo urbanizable nos propietarios do terreo, que facilita tamén esta lei ao non poñer prazos no solo urbanizable. Eso, nos creemos que esa posibilidade de retención de solo aumenta a posibilidade da especulación cos solos, non? Por lo tanto, esta lei vai no sentido contrario do que vostede denunciou. Eu creo que habería que poñer moitas máis cautelas á expansión e fomentar a rehabilitación do patrimonio construído. Falaba tamén do problema da vivenda. O problema da vivenda é un problema, evidentemente, que non só se circunscribe á lei do solo, que é unha cuestión de modelo. Eu tamén estou de acordo que a vivenda de protección pública xogou un papel fundamental neste modelo especulativo. Evidentemente, os promotores, cando as posibilidades da vivenda libre baixaban, presionaban as administracións para facer vivenda pública para seguir no mesmo círculo. Pero, evidentemente, aquí se eliminan os mínimos da vivenda de protección pública, pero non hai ninguna política alternativa para ir hacia un modelo máis similar ao que teñen en Europa, que é baseado no aluguer e baseado no dereito á vivenda por encima do dereito á especulación. Porque aquí hai contradición sempre. Nun momento onde a burbulla inmobiliaria cada vez deixaba máis fora do mercado da vivenda a persoas, que era imposible ter unha vivenda, vivir nunha vivenda, evidentemente había contradicións, que se vamos a priorizar o dereito á vivenda, vamos a perxudicar intereses económicos, xusto cando o señor Rodrigo Rato decía que a construción era unha industria de arrastre. Por lo tanto, este borrador non vai por aí. Despois falou vostede da participación cidadá. Totalmente de acordo. Incluso lle digo ao Partido Popular que mira a página web do Ayuntamento de Vitoria, que creo que está gobernada polo Partido Popular, e que vexe ese modelo. Pero non é o modelo que se expresa neste borrador, señor Fernández Prado. O modelo de participación ten que ir dende o momento da formulación do plan, e non só a partir da aprobación inicial do plan. Os cidadáns teñen que ter un período de información, de formación e de formulación das bases do plan. Non só participar cando xa están as bases sentadas, e entón cada un vamos a presentar enmendas polo meu interés concreto. Decía dos prazos dos plans. Hai un estudio que di que son 6 anos e medio de media de aprobación dun plan. Creo que a única maneira de simplificar e eliminar a burocracia é a participación e a transparencia real. Eu non me importa que este 6 anos e medio elaborándose un plan, si se fai dende o minuto cero que a participación cidadana. Sustituir a burocracia pola participación cidadana, incluso aínda que se tarde máis. É fundamental para o que vostede decía da simplificación dos trámites, porque ao final o urbanismo aquí está en máis de uns poucos, nada máis, de uns poucos. Simplificación, eu conozo moito Euskadi, teño amigos por allí, e preguntei un día na zona rural que se había unhas normas urbanísticas moi estrictas, porque vía que non hai cuestións de feísmo. Eles me dixeron, non sei cales son a normativa, aquí nadie se lle ocurriría facer de outro xeito, que falamos deso da cultura. Entón, para eso é fundamental non só facer corresponsables aos concellos, como vostede decía, sino aos cidadáns tamén. Para iso, esta lei non, nin siquiera esa plataforma digital urbanística non está regulada, nin se concreta en nada. Tampouco aporta ningún mecanismo de participación diferente dos que xa había. Participación a partir da aprobación inicial dos plans. Despois falou das modificacións puntuais. De acordo, sempre que se utilicen para
para o que vostede en teoría dixo, e non que se utilicen para legalizar as ilegalidades. Como un exemplo a secretaria xeral de Urbanismo, que está imputada por prevaricación ampliable a cohecho precisamente por unha cousa similar, non? O sea, cometer unha ilegalidade no Concello de Sanxenxo e depois desde a Secretaría Xeral impulsar unha modificación puntual para legalizar esa licencia. E isto non é un caso airado. Entón, moi ben, flexibilidade sí, sempre que se... E entón, de acordo tamén coa cuestión que falou de fora de ordenación, sí, e de fora de ordenación, e, bueno, pois, para rematar, me interesaría cuestión de participación cidadana, cuestión de modelo de conservación do patrimonio, como se pode expresar se este borrador vai nese sentido, e, basicamente, eso. Moitas gracias. Moitas gracias, Levantón. Por un turno tamén de 8 minutos ten a palabra don José Sánchez Bugallo do Grupo Parlamentar Socialista. Ten vostede a palabra, don José. Moitas gracias, señor presidente. Moi bons días a todos. Benvido, señor Martín. É, como sempre, unha satisfacción escoitar as persoas que están vivindo en vivo e en directo o que é a xestión urbanística. E neste caso en particular unha persona que ao menos viveu en vivo e en directo dúas das patas, das 4 patas nas que se asenta o urbanismo, como director xeral de urbanismo no seu día e como concelleiro de urbanismo a día de hoxe, probablemente en algún momento sufrindo as consecuencias de alguna decisión tomada na súa etapa anterior, que tamén é xusto e necesario e axuda a concienciarse o vivir as dúas facetas. Tuvo vostede unha intervención que, como non podía ser de outro xeito, nun representante municipal está cinguida a realidade e é absolutamente pragmática. Eu tamén lle vou facer algunhas consideracións e algunhas preguntas sobre temas que vostede plantexou e algún que, ao mellor, non o plantexou. Ademais, tuvo vostede a sorte de participar na reta final de unha aprobación de un plan xeral, que é o Plan Xeral de Coruña, que as súas bases se publicaron no Boletín Oficial da Provincia do 30/6/2001 e a súa aprobación definitiva o 9/7/2013, é dicir, 12 anos e 9 días máis tarde, 12 anos e 3 alcaldes despois, que se concluye a aprobación do plan. Don Antón pode asegurar que moi poucos planes se aproban en 6 anos e medio e non sei quen botaría esas contas, pero poucos conozo que reúnan esa característica. O señor presidente conoce moi ben outro plan que levan 16 anos, non, señor presidente? E xa vai no 95% de aprobación. Que en outros anos máis, curiosamente os planes non poden ter unha vixencia maior de 12 anos e o promedio é que lles está levando máis tempo a súa elaboración e a súa tramitación, e son contados os alcaldes que logran sobrevivir a un proceso de aprobación de un plan, en moitos casos como consecuencia do propio plan. O certo é que hoxe en Galicia, 12 anos despois da Lei 9/2002, que sigue en vigor, con 10 modificacións posteriores, hai 72 concellos co seu plan adaptado á nova lei. 72 de 314 ou 315, que eu tamén xa teño dudas de cantos concellos somos en Galicia. E, curiosamente, 59 sin ningún plan e outros que teñen planeamento xeral, na maior parte en realidad son normas subsidiarias adaptadas ao concello, pero propiamente tampouco teñen plan xeral de ordenación municipal. Isto en sí define un certo fracaso do modelo e define as enormes dificultades do modelo. Eu empezo coa primeira pregunta que lle fago, é que se vostede non cree que parte destas dificultades nacen non só das dificultades de tramitar un plan, sino que moitos concellos chegan á conclusión que o tramitar un plan é contraproducente para os seus intereses, porque os seus veciños pasan a quedar en peores condicións co plan das que estaban sin ter, ou sin ter un plan adaptado. E, por lo tanto, resulta que lle pedimos aos concellos un enorme esforzo e, en realidad, resulta que en vez de premialos, en moitos casos les aplicamos unha penalización. Eso, lógicamente, é disuasorio. Tamén hai outro tema sobre o que me gustaría que falara algo, que é
o feito de que os grandes desastres urbanísticos deste país en ningún caso están en concellos con planeamento xeral ou son consecuencia do planeamento xeral. En prácticamente todos os casos se producen en concellos que se rexen por normas subsidiarias en planeamento xeral. Eu sempre poño os casos de Barreiros, Ponteareas, Outeo, e o portavoz do PP sempre me fala de Foz e de outros casos. Bien, está ben, en todos os casos é o mismo. Se fan miles de vivendas sin cesións, sin dotacións, sin equipamentos, sin servicios, e ao final o conxunto da sociedade é que se ten que facer frente ás consecuencias de eso. E, por certo, os concellos que teñen plan sufren a competencia desleal dos que non teñen plan e, por lo tanto, teñen un nivel de exixencia moi inferior. E agora vou entrancar con algúns dos temas que vostede mencionou na súa intervención. Fala do informe único, toda a razón do mundo, e nós o suscribimos. Todos sabemos o horrible que é, dentro da mesma consellería, pedir un informe de aguas, pedir un informe de impacto medioambiental e sostenibilidade, pedir un informe da Dirección Xeral de Carreteras ou dentro do Ministerio de Ferrocarriles, Navegación Aérea, puertos e aeropuertos, e cada un polo seu lado e todos perfectamente descoordinados. Parece moi oportuna a súa proposta. Pero dentro desta lei que se nos plantexa, que define como un dos seus obxectivos a simplificación e empeza por reducir a propia lei, tamén hai cousas que desaparecen que eu non sei se vostede pensa que é oportuno que desaparezan. Por exemplo, pregúntele, ¿lle parece correcto que desaparezcan o tema de tasación conxunta e ocupación directa? Porque é un arma moi importante para que os concellos poidan executar política urbanística ou poidan dispoñer de espacios para equipamentos e servicios. E se eso desaparece, temos que remitirnos á normativa xeral do Estado que en realidad deriva da lei de 1956 e, por certo, se refire a uns órganos que xa non existen. Por lo tanto, entramos en unha situación complicada. Eu non sei como ve vostede ese tema. Fala vostede do tema da vivenda de protección pública. Sin lugar a dúbidas, é un tema que hai que debatir con seriedade e en profundidade. Pero hai que debatilo partindo tamén de unha consideración previa. E que está pasando aquí? Que xa non hai necesidade de vivenda pública ou o problema é outro, que non hai financiación. Estes días leíamos no periódico dúas noticias espeluznantes as dúas, contradictorias as dúas e referidas ao mesmo tema. Unha que non sei se vostede se fixou, que dicía que o 68,5% das vivendas que se compran en España en este momento se pagan ao contado. Evidentemente, os que demandan vivendas de protección oficial non se caracterizan por poder pagar ao contado. Precisan crédito. E antonte salía unha noticia onte de unha cooperativa de Santiago de 80 vivendas de protección oficial, a súa maior parte funcionarios públicos, que teñen as obras paralizadas porque teñen denegados todos os créditos en todas as entidades financieras, incluso a que yo teña concedido yo retirou. Evidentemente, se non hai créditos, se non hai axudas, isto non pode ir adiante. E teño que decirle, señor Prado, que vostede seguramente eso non lo dirá, que con 20 millóns de euros de presuposto que tenga a Consellería, que vostede tamén coñece, 5.200.000 para a rehabilitación e 14.800.000 para novas actuacións, con eso non dá para facer política de vivenda. É dicir, eso é a realidade que estamos a vivir en este momento. Por lo tanto, totalmente de acordo con que hai que revisar en profundidade, pero hai que ver. E por último, porque xa vexo que o tempo se agota, señor presidente, hai outro tema máis xeral. Hoxe, vostede falou do debate do pacto polo territorio. Está moi ben traído e eu creo que ese é un tema fundamental. Pero un tema que no día de hoxe ao mellor temos que empezar a ver se o podemos ver en conxunto ou ao mellor para xestionalo temos que desglosar. Nós temos sobre a mesa un anteproxecto ou un borrador de anteproxecto de lei concreto, e ao mesmo tempo temos un debate moito máis xeral e que vai moito máis a fondo. Vostede cree que será posible resolver ese debate en este anteproxecto de lei, ou que ao mellor debemos ser máis pragmáticos e debemos
abrir os dous debates. Por un lado, debatir do modelo con carácter xeral e, por outra parte, non renunciar ao mellor a que a través da lei podamos dar resolución a moitos temas puntuales que hoxe se están plantexando a día de hoxe, pero ao mellor non temos que ser tan exigentes de pensar que coa lei o imos a resolver todo. En calquer caso, e xa é a última consideración, dou por sentado que por parte da Federación Galega de Municipios e Provincias se nos trasladará a esta comisión antes de que concluya o seu traballo. Dou por sentado, a partir das súas palabras, unha serie de propostas concretas que a comisión poderá avaliar e, no seu caso, apoiar. Moitas gracias e máis nada. E gracias tamén, presidente, polo tempo. Gracias, señor Sánchez Bugallo. Gracias polas súas aportacións e as súas aclaracións. Por un turno tamén de 8 minutos, ten a palabra don Román, polo Grupo Parlamentar Popular. Ten vostede a palabra, don Román. Moitas gracias, señor presidente. Señorías, eu quero dar benvida tamén ao señor Fernández Prado, que é un magnífico coñecedor do urbanismo deste país, tanto dunha perspectiva profesional académica como profesor da Escola Universitaria da Coruña, como tamén como xestor público, digamos, nas dúas partes da mesa, como xestor autonómico na súa condición de director xeral e tamén na actualidade como concelleiro dunha das cidades máis importantes de Galiza, que, como aquí se dixo, ven aprobado un plan xeral que, de algún xeito, marca un proceso moi interesante, é dicir, un plan xeral que se iniciou cun partido político que tuvo as súas vicisitudes, as súas problemáticas, e que, sin embargo, outro partido político diferente soupo coller o testigo e poñedo en valor e aprobado polo ben da cidade. Eu creo que ese é o espírito que debemos ter nesta comisión, que debemos ter neste traballo de intentar aproveitar pôr en valor o que é positivo con independencia de quen sea feito e dar con esa solución aos ciudadanos, que no fondo é o que nos demandan. E a súa exposición, na miña opinión, estivo chea de moito sentido común, de sensatez, de coherencia, e tamén, en certa medida, cumpre os obxectivos claramente para o que está pensada esta comisión. Basicamente, aquí estamos debatindo sobre un borrador de lei, intentando que os ponentes, as persoas que nestos días virán aquí a opinar sobre política urbanística e sobre urbanismo en Galicia, fagan aportacións e, de algún xeito, esas aportacións se poidan incorporar posteriormente ao texto articulado que posteriormente volverá ao Parlamento, volveremos a debatir xa dunha perspectiva eminentemente política, co cual é un proceso de participación, un proceso aberto no cual diferentes axentes políticos, sociales e económicos van a aportar aqueles aspectos que entendan necesarios e positivos para mellorar esta lei. Creo que se fixo tamén unha defensa do mundo municipal moi importante. Eu tamén proveño e son digamos, membro do mundo local, son concelleiro de urbanismo do meu concello, e creo que os concellos temos un papel fundamental, sobre todo non tanto na planificación, que tamén, pero sobre todo na xestión do planeamento. Nós podemos ter moi bons planes de calquer tipo, pero se non somos quen de xestionados, realmente a súa repercusión nos cidadáns será cativa, e por eso, canto máis protagonismo teñen os concellos, canto máis responsabilidade teñen os concellos, canto máis autonomía e máis implicación teñen os concellos no planeamento urbanístico, con independencia da escala territorial dos concellos, sin duda será mellor. Eu tamén comparto a idea de que o mundo local ten magníficos técnicos en urbanismo. Aquí se citou algunha, por exemplo, a señora Encarnación Rivas, que é técnico municipal, pero é técnico municipal non de Sanxenxo, é de Pontevedra, non? Pero, certamente, os técnicos municipais teñen un nivel de implicación e de coñecemento moi importante nesta materia. E vostede, como concelleiro e representante, digamos, dos grandes concellos do país, dunha das principais cidades do país, eu quixera facer unha reflexión, pregunta, en certa medida, non? E ten que ver tamén un pouco encardinado co posterior comparecente. É dicir, nós estamos habituados a pensar, a traballar, a planificar e a gestionar o urbanismo dunha perspectiva local, puramente municipal, non? E a veces xurden efectos perversos, como dixo o señor Bugallo, que a mellor o Concello do lado, cunhas restriccións moito menores, fai unha competencia desleal en contra do interés público dos concellos que poden estar aplicando uns planeamentos rigurosos, onde o público ten unha presencia importante, e onde hai cesións, etc., mentre os outros non o fan, non?
cal sería, na súa opinión, pois, os instrumentos que podían contribuir a xenerar pois, unha maior coordinación ou unha planificación máis homologable pois, nos entornos das áreas urbano-metropolitanas, como queríamos chamar, porque certamente nos seus concellos hai unha certa continuidade física, como pode pasar pois, en Vigo con Redondela ou mesmo no entorno de Santiago pois, cos concellos da periferia próxima desta cidade. Non? Creo que esa é unha das cuestións que quizáis tamén tiñamos que pensar e traballar e vencellar máis o que é o planeamento territorial co planeamento urbanístico para ter unha homoxeneidade territorial pois, máis importante. Non? Citou vostede unha cuestión que creo que é moi importante, que é o informe único. Eu estou completamente de acordo, porque eso xenera unha maior axilidade, aforra costes económicos aos cidadáns e da maior seguridade xurídica. Pero eu incluso non sei se sería posible que non fose só un informe único autonómico, senón que fose incluso estatal. É dicir, o Estado tamén mantén certas competencias en diferentes ámbitos que influyen directamente no planeamento. E vou poñer unha anécdota. No meu concello, en Ladín, tramitando unha modificación puntual de plan xeral no entorno do AVE por uns cambios territoriales derivados da forte incidencia que ten o AVE no territorio, temos que pedir uns informes sectoriales. Curiosamente, en materia de ferrocarriles informan dos organismos, Adif e Renfe. E ambos informes eran absolutamente contradictorios. Co cual, creo que esa idea do informe único é moi importante e quizás quería verse a súa opinión sobre a posibilidade de extrapolarlo incluso ao ámbito estatal, porque eso axudaría moitísimos concellos, aforraría cartos, aforraría tramitación e daría seguridade xurídica. Falou vostede tamén de aspectos creo que moi importantes e que en certa medida tamén os portavoces que me precederon na palabra nas liñas maestras pois todos coincidimos, non? Todos coincidimos en que é necesario pois fomentar a rehabilitación, a regeneración urbana, a flexibilidade da tramitación, os planes básicos, a participación, que haya máis transparencia, máis participación da sociedade civil. Creo que a propia plataforma urbanística que plantexa a lei pois vai claramente nesa liña, e tamén falou pois de vivenda, non? E certamente o problema da vivenda non é só e exclusivamente un problema urbanístico, e tamén aí hai que repensar, como vostede moi ben dixo, pois o que se está facendo e o que se está plantexando, non? En ese sentido, pois quizás estemos focalizando pois o problema da vivenda pois en cuestións tremendamente dolorosas e sensibles, como poden ser os desahuciamentos, pero que desde logo non teñen que ver coas políticas urbanísticas, non? Aí estamos falando basicamente de cuestións económicas, de cuestións de financiamento, de alugueres de longa duración, que por encima, cunha legislación relativamente recente na cual se promocionaban os desahucios exprés, pois é máis fácil levar a cabo estes desahucios. Pero en todo caso, eu tamén lle quixera preguntar en ese sentido como entende, do punto de vista da vivenda, pois esa implicación entre as porcentaxes, a veces de difícil cumprimento nos concellos, non tanto en concellos urbanos ou metropolitanos, pero si en concellos medios ou concellos rurales, onde se vemos as bolsas de demandantes reales desa vivenda protegida, pois obviamente non teñen nada que ver coa oferta, ou perdón, cunha posible oferta desa vivenda, porque ou ben non existe demanda, non existen cidadáns dispostos a mercar ese tipo de vivenda, ou ben os precios son moito máis caros que os que plantexa pois o mercado libre. Non? En ese sentido, vemos que os grandes eixos que vostede trouxo aquí a corazón temos unha certa coincidencia nos grandes puntos, obviamente cos diferencias de matices que seguramente esta comisión podrá contribuir a ir acercando e buscando un punto de certo consenso ou un punto de acordo. E xa para rematar, pois simplemente reiterarlle o agradecemento a vostede personalmente, tamén a FEGAN, por, de algún xeito, darnos a coñecer unha opinión que, sin duda, poderá contribuir a mellorar a calidad e o resultado deste borrador e poder incorporar os seus apuntes a un dictamen que, posteriormente, a Administración Autonómica terá en conta para redactar xa un anteproxecto e un texto articulado. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, don Román. Por un turno aproximadamente sobre os 15 minutos ten vostede, a ver se dá aclarado, que eu creo 15 minutos son mellor se quedan algúns casos, pero bueno, vamos a ver o que podemos facer. Ten vostede a palabra, don Martín.
Gracias, presidente, e gracias tamén aos representantes dos grupos políticos deste Parlamento. Eu, no espírito do que creo que veño á Comisión, que non é a debatir con ninguén, con ningún grupo político, e menos non veño en representación de ningún partido nin goberno, veño en representación da FEGAM en ese sentido. Intentarei centrarme só nas contestacións das preguntas que se fixeron e non a valoracións que algún diputado fixo pensando que a mellor eu creo que non viña eu aquí a discutir políticas de ninguén, senón a intentar aportar a visión dos concellos e das grandes cidades, e por iso poñía algúns exemplos das cidades que vexo que é interesante, porque xa vexo que algunha representante non coñece a realidade da Coruña. Entón, estes exemplos poden axudar. En calquer caso, non é o meu papel aquí facer polémica, sino intentar participar destas cousas. Eu, por ir contestando, non fixe ningunha aportación concreta ao tema da vivenda, ningunha, nin nos porcentaxes, ningunha. O único que pedín é que, como levo uns cantos anos, 22, en isto do urbanismo, tanto no goberno central como no autonómico, nos parlamentos centrales autonómicos, un goberno outro, e non estou facendo divisións de gobernos e de cousas, sino falando en xeral, intentando aportar algo. Se acabamos discutindo do tema da vivenda, do tanto por cento de vivenda de protección na lei do solo, creo que estamos desviando a discusión. É o único que digo, que se tomen, se quere falar de vivenda, que a ver se unha vez o tomamos en serio, e non falamos da anécdota. Puxen o exemplo de moitas cousas, como o tema do precio da vivenda, que ver as estadísticas de Galicia, é dicir, que ou as axudas que existen ou non, ou as políticas que non teñen nada que ver con eso, creo, cando falamos de vivenda queremos de verdad enfocar o problema. Eu creo que en xeral a lei vai facendo máis partícipe corresponsal a Xunta, aos concellos e aos cidadáns, e creo que en esa línea temos que seguir. É dicir, eu primeiro leo este documento como un anteproxecto de lei, e veño aquí a intentar aportar algunha idea desde o punto de vista dos concellos. Entendo que hai cousas que se poden ir incorporando con total normalidade dentro da tramitación dun anteproxecto que non é ni proxecto de lei, como o que refería o representante sobre a derogación da anterior e outras cousas que evidentemente en documentos destos, creo que estamos en outra fase, e a mí me gustaría enganchar o que dixo o señor Bugallo, e é que eu intentei abrir tamén esa discusión, de dicir, a lei está ben, é un símbolo importante do seu pacto de territorio, pero eu creo que os cidadáns esperamos e queremos algo máis no noso Parlamento, e en esa línea creo que é importante ir paralelamente con esa lei, pero a vez ter discusiones sobre outros temas que creo que son máis importantes para de verdad transformar socialmente, como temas da sensibilización social, da educación e outros temas que creo que poden ir paralelamente e que tampouco deben olvidarse cando falamos destas cousas. Creo que, xa digo, por ir contestando cousas concretas da participación de doña Ana Pontón do grupo do BNG, creo sinceramente que existe unha desconfianza sobre os concellos a veces. Eu poño un exemplo, acabamos de aprobar un plan xeral na Coruña que no que nos deixa contar a lei, no mínimo dos estándares duplicamos, dai a 2 veces e media e hasta 3 veces triplicamos os estándares que exixe a lei. E non nos deixan contar cousas que non deixan contar, pero que son máis zonas verdes que outras que nos deixan contar, por estas cousas legales. É dicir, que se de verdad contáramos que vai a ser zona verde, triplicamos, non duplicamos. O que pasa que, bueno, hai unhas consideracións xerais para o que se pode contar ou non. É dicir, que eu creo que hai que ser, en ese sentido, falarán tamén outros concellos e tal, é dicir, eu creo que os cidadáns escollen aos concelleiros e aos alcaldes e votan cada 4 anos para definir, entre outras cousas, unha política urbanística. E cada 4 anos nos presentamos a outros ciudadanos e decimos, este é o urbanismo que fixemos, e estas son as cousas que propoñemos, estes son os estándares que propoñemos, estas son as escolas infantiles que construímos, estes son... E nos, por exemplo, en tema de vivenda e rehabilitación, estamos dando millóns de euros en subvenciones de rehabilitación.
3 millóns solo para rehabilitación e instalación de ascensores este ano, que xeneran 12. É dicir, cada goberno, eu creo que aquí, por iso digo que unha cousa é a lei e a ordenación urbanística e outras cousas as políticas locais, que creo, sinceramente, que van máis cos equipos de goberno que con matices políticos como intuía o señor, ou quería, creo, dar a entender o señor Sánchez de Aje. Por lo tanto, eu creo que tamén que, para a pregunta concreta que me facían algún de ustedes sobre os estándares, eu creo que o tema tamén é máis complexo e creo que non se pode xa criminalizar os concellos de antemano e no caso que acabamos de aprobar, xa digo, na Coruña duplicamos e triplicamos algún desos estándares. Eu creo que a participación ciudadana é importante e está prevista e é posible e ademais non se impide e non se impide. Nos estamos facendo ahora un documento futuro, Coruña Futura, con un foro de 300 ciudadanos de todas as ideoloxías, participacións de todo o mundo, con grupos sectoriais con cada uno dos sectores de tal, participando e votando propostas, facendo votacións con temas colgados na web, etc. É dicir, tamén, creo, en la lei o permite. É dicir, antes do documento inicial pode aparecer as suxerencias, cada equipo de goberno pode tratalo como queira. Evidentemente, o que eu estou falando é dicir, unha vez que tes consensuado un modelo, unha vez que tes, cando arrancas, ese é o momento de que hai que facilitar e acelerar, porque eu estou máis de acordo con o señor Bugallo, creo que a media vai máis cerca dos 10 que dos 6,5. Pero en calquer caso, é dicir, o problema de empezar un documento que leva 10 anos é que cando empezas o plan hai unhas necesidades e uns requerimentos que cando pasan 10 anos son distintos. E parte do acelerón que quixemos poñerlle ao plan da Coruña foi para que non quedara obsoleto antes de aprobarse. E iso creo que tamén debe tratarse nesta comisión. Os solos, eu creo que a discusión non son os solos urbanizables. Nunca foi, porque en Galicia sobra solo urbanizable en todos lados. O que non hai é solo urbanizado. E agora tamén sobra o solo urbanizado. Pero, é dicir, esa non é a discusión. E a lei ten que ter unos mecanismos xenéricos, porque cando se fai un plan, e digo, xeneras un modelo, o urbanizable quere decir o solo que pode ser desenvolvido sin un impacto ambiental dentro das connotaciones grandes. Farase dentro de 5, 10 ou 15 anos, pero estás marcando unhas pautas de futuro. E eso, sinceramente, creo que debe regular unha lei, deben estar nos planes, pero non debe ser o enfoque ni o centro de atención dos concellos, e menos neste momento. Pero ten que estar no plan, porque estás marcando un horizonte e as pautas para os seguintes planes que van a vir despois. Eso é a práctica que creo que axuda a que determinados solos sigan mantendo tamén as proteccións. E creo que, xa digo, esta lei introduce algunhas cousas que pode ir axudando á conservación do patrimonio. Eu o que pido, e digo dentro dese matiz, é que se siga reforzando esas ideas e esas liñas que se ven de simplificación. Decía, me preguntaba por un tema concreto o señor Bugallo de ocupación directa, efectivamente é un mecanismo que utilizamos e que é práctico e que creo que debe seguir existindo. Eu creo que dentro desta vontade de simplificar, a mellor hai algunha cousa que por vontade de querer simplificar artigos e facela máis escueta a lei se quitou, que pode recuperarse sin problema dentro da tramitación. En calquer caso, creo que o espírito da lei de simplificar, de facela máis entendible, máis coherente para os ciudadanos, para os técnicos, para os concellos, está ben. Creo que non me obsesionaría co número de artigos nin por un lado nin por outro, nin para baixalos nin para incrementalos. Que o asunto é, se da discusión se ve que hai algún mecanismo que debe estar, pois incrementa 3 artigos, pois que os incremente. Non é ese o problema, aunque sí que valoro especialmente a simplificación destas cousas. Eu creo, sinceramente, que todas esas dúdas de seguridade xurídica, señor Sánchez, estamos no momento. Fagas aportacións para que todo o que parezca que esta lei, non o vamos a facer en esa liña vimos aquí a Comisión, con un espírito non de defender ninguna política, nin un goberno, nin outro, nin os que estuveron un lado nin outro, sino de
ter un texto, buscar o consenso dese texto. Eu non formo parte, logo participará o alcalde de Culleredo que como membro da executiva da FEGAM pode falar con maior autoridade que eu, pero eu creo que a FEGAM non só vai a facer as aportacións, sino que ademais creo que demostrará que serán consensuadas como outras veces e que como casi sempre donde na FEGAM se chega a esos acordos máis alá de valorar. Por que decía eu? É dicir, é verdade, decía o señor Bugallo, 72 concellos solo con planeamento desde o ano 92. En 10 anos, 72 concellos. Visto dificultade de tramitación, eu tampouco vexo tan mal. Pero, ademais, representan un alto porcentaxe da poboación. E como estou representando as cidades, por eso digo que a lei ten que ser consciente que se fai para Galicia e para a situación de Galicia no 2014. E que a maior parte dos concellos, Coruña, Santiago, Vigo, dos grandes, Lugo, Ourense ten o tema da sentencia, pero ten a estructura de un plan, están adaptados ao 2002. Pontevedra é unha excepción, leva 30 anos co plan de Pepe, non sei se tal, pero bueno, as cidades están, de algún xeito, xa ordenadas coa lei do 2002. Por eso eu creo que debemos facer un esforzo en dúas cousas. Por un lado, darlle flexibilidade aos planes que están ben, que se fixeron por varios gobernos e por varios, e darlle a facilidade de que sigan e que sean útiles e que sean aplicables. E, por outro lado, incorporar esas cidades aos concellos metropolitanos, facilitando as cousas que dan. Por que dou exemplos? Porque eu creo que o que ten que facer a modificación é, seguindo co espírito do que vai, solventar os problemas que ten cada un dos concellos en función da tipoloxía. Pois os concellos metropolitanos teñen un problema para a limitación de solo, porque non entran nas características de solo urbano gran parte da construción que teñen. Eu creo que hai que falar de núcleos, sacando a palabra tradicional, e falar de planes especiales de infraestructuras que implementen esos entornos metropolitanos que teñen as cidades. E incorporarse a ese planeamento, porque se incorporamos as cidades e os entornos metropolitanos, temos unha poboación moi alta da sociedade xa ordenada urbanísticamente con estos temas. Por intentar concluir, eu creo que estamos nunha fase previa. Creo que hai ocasión para o debate, creo que debe marcarse dentro dese pacto global polo territorio e que debe ser a lei un instrumento importante, pero un máis de outras discusións que debe haber, e creo sinceramente que é importante escoitar a sociedade, escoitar en este caso os concellos, e así veño eu en representación dos concellos e quero pechar agradecendo de novo a participación. E na parte que nos toca, estou seguro que aportaremos as consideracións que creemos que irán na línea de seguir mellorando un documento que creemos que nace con boa vontade, con boas liñas, e que estamos no momento de intentar que o que creemos que poda ser mellor, pois que se mellore, e agradecer o esforzo do Parlamento por esta normalización urbanística. Moitas gracias. Moitas gracias, don Martín. Moitas gracias polas súas aportacións e a súa intervención. Continuamos e invito a don Julio Sacristán de Diego, alcalde de Culleredo, que se nos acerque para aquí. Sí, sin problema. Facemos 2 minutos de receso. Sin problema, mentes facemos o cambio, sí.